Ola a todos e a todas, hoxe imos ver como modificar os elementos dunha gráfica. Como modificar unha gráfica. A gráfica e os seus elementos. Aquí temos varias opcións. Se queremos modificar os elementos dunha gráfica, temos unha maneira rápida. Como vimos no anterior vídeo, temos aquí un botón, vale? Que é un botón máis que nos indica os elementos que temos activos nese momento na gráfica. Vamos a facelo con outro, con esta de aquí, que vamos a ver mellor. Entonces nos di os elementos, vale, da gráfica, cales están activos e podemos ademais modificalos. Se eu me vou, por exemplo, aos eixes, vale, vexo que se poden modificar, vale, que teño diferentes opcións para modificar os eixes. Tamén podo modificar o título, o podo cambiar, vale? Podo tamén escoller onde se coloca, etc. Pero, se eu me vou aquí arriba, teño dúas pestanas, unha que se chama Diseño e outra que se chama Formato. Se me vou ao formato, aquí hai cousas de tipo contorno, recheo, tipografía, vale? Se me vou a Diseño, aquí teño cousas propias do gráfico. Podo agregar diferentes elementos, vale? Vedes que podo agregar título, agregar eixes, vale? Título do eixe, título de gráfico, etiquetas de datos, podo agregalo aquí, poñelo ou decidir onde quero que se coloque, vale? Teño diferentes diseños rápidos que están predefinidos xa en Excel, podo cambiar as cores, vale? As cores dos eixes, teño tamén aquí diferentes, como vedes, diseños e logo teño, vale, este botón que se chama cambiar fila por columna, vale? Que vedes que o que fai é cambiar os datos do eixe vertical e do horizontal, para que me saian ao revés. Tamén teño un botón para seleccionar datos, vale? Que se chama seleccionar datos. E isto para que sirve? Isto nos sirve para engadir ou eliminar datos que aparecen na gráfica. O sea, eu non só podo modificar os elementos da gráfica, é dicir, os eixes, o título, a cor, vale, das barras, poñerlle sombra, etc., sino que podo modificar os propios datos que aparecen na gráfica. E iso fago dende o botón seleccionar datos, vale? E vedes que me aparecen, vale, os datos da serie e os datos do eixe horizontal, vale? Entonces, os datos da serie que son vainilla e chocolate, que é o que está representado por cada unha das barras, é dicir, a barra azul é vainilla e a barra laranxa e chocolate, podo modificalas, podería quitar, por exemplo, vainilla, e despois os datos que aparecen no eixe horizontal tamén podo quitalos. Podo quitar, por exemplo, a empresa 1. E logo, ademais, podo modificar o tipo de gráfica, é dicir, imaginadevos que eu poño unha gráfica de barras, como este caso, e unha vez que a teño insertada, quero cambiala por unha circular. Pois eso, vale, podo facelo dende aquí directamente. Non teño que insertar unha gráfica nova, sino a propia que xa insertei, a podo modificar